Ola rapazas e rapaces Ben, aquí de novo eh, Oxe o que toca é ver a composición de texto histórico Número 16 O establecemento da Segunda República Forzas políticas e Constitución de 1931 Ben, para, para facer a composición Sabedes que sempre temos que ter moi en conta Que o que se nos indica no parágrafo inicial En primer lugar, porque aquí o que E aparece e, o tema central, que o temos aquí, establecemento da Segunda República, este sería o tema principal. E tamén neste parágrafo indicasenos aqueles puntos, aspectos, acontecementos ou elementos históricos que nos sí ou sí temos que analizar e dos que temos que, de feito, tomar nota. En primeiro lugar, aquí di que debes atender cando menos as circunstancias que permitiron a implantación do réxime republicano. Ben. En segundo lugar, a orientación política das principais forzas do momento. É dicir, a orientación dos partidos. E, en terceiro lugar, as características máis destacadas da Constitución de 1931 Estes son tres aspectos que sí ou sí teñen que estar moi presentes a hora de facer o noso análise. Vale? Ben, unha vez eh, visto isto e antes de comezar coa nosa introducción imos ver por riba que documentos temos ou polo menos se podemos identificar máis ou menos as datas, as cronologías ou algún persoeiro Ben, o primeiro documento é un manifesto de Afonso XIII polo tanto, si é perfectamente identificable o xornal monárquico do ABC un xorna... non é a primeira vez que vemos algún documento que sai directamente do, do ABC un, un medio de comunicación conservador e que foi publicado 14 de abril de 1931 tampouco é unha, unha data que non coñezamos é a data da proclamación da Segunda República Despois, no documento 2, temos os resultados das eleccións de 28 de xuño de 1931. O mellor esta é unha data que si non coñecemos. Sen embargo, temos que ter en conta que despois das eleccións municipais, que foron entendidas como a un plebiscito, posteriormente se levaron a cabo eleccións para cortes constituintes. Estes son os resultados. E despois da mesma época de 1931, o que temos é un fragmento da Constitución Española de 1931. Neste sentido é un é un comentario bastante sinxelo, porque cada un dos temas, como por exemplo o réxime republicano, a constitución do réxime republicano asociase ao primeiro documento, a orientación dos partidos asociase ao documento número 2 e a constitución de 1931 asociase obviamente ao documento número 3. É por iso que podemos dicir que é un comentario en xeral sinxelo. Ben, unha vez temos máis ou menos claro todos os puntos que temos que tocar por onde van os diferentes documentos, xa pasaríamos a iniciar o noso comentario, non? Sempre partimos dunha introducción. Ben, nesta introducción sempre temos que tocar tres aspectos. En primeiro lugar o tema. En segundo lugar temos que tocar o contexto. E, por último, nos, o que temos que facer é unha identificación dos documentos. Ben, estes son os tres aspectos que temos que tocar. O tema, o tema, o temos claro. O temos aquí, directamente. É o establecemento da Segunda República. Ben, a dificultade en este punto sería... Eh, a topar a con, o, o contexto. Neste cla, en este, eh, en este caso, máis ou menos, o podemos ter claro. Eh? Te, eh, normalmente, sempre podemos tirar dun contexto internacional e dun contexto doméstico ou interno, pois, neste caso, é exactamente igual. Temos, por un lado, un contexto internacional. No noso caso, o contexto internacional está condicionado por dous aspectos. Por un lado, a crise dos anos 30... E por outro lado, outro eh outra situación que temos que ter en conta é a situación política. Se recordades a situación política, eh, a podemos eh analizar dende tres puntos de vista, no sentido de que temos por un lado unha serie de países fascistas onde triunfou o fascismo Caso da Alemaña, caso de Italia. Despois temos algúns casos onde as democracias conseguiron pervivir. Francia, Reino Unido. E despois xa temos o caso da Unión Soviética. Unha terceira opción completamente diferente e de perfil comunista. Non? Estamos a falar da Rusia, ademais de Stalin. E despois temos que facer referencia a unha situación ou a un contexto interno. Dimensión interna. Ben. Tamén situación de crise económica está aí detrás o crack do 29 e despois por outro lado temos unha situación de polarización ideolóxica. Que responde, que responde completamente a esta a esta situación. Esta polarización ideolóxica a vemos moi ben cando falamos de que España pasou prácticamente dunha ditadura a unha república democrática. Non? Este sería o contexto que, que temos que ter en conta, non? un contexto claramente inestable e que tamén explica a gran parte da inestabilidade que se viviu ao longo da Segunda República. Despois, o terceiro aspecto que temos que ter en conta xa serían os documentos. Ben, como exemplo de como podemos mencionar os documentos, bueno, primeiro documento, vemos un manifesto de Afonso XIII publicado no ABC, un xornal conservador, en 1931, se queren, se queredes podemos mencionar o 14 de abril de 1931, día no que se proclamou a Segunda República. E ata aquí teríamos a nosa introducción. Pasamos agora a o comentario de todos os documentos. Ben, para analizar eh, o noso comentario temos que partir do primeiro documento. Eh, imos co primeiro documento. Ben, como dixemos, é un manifesto de Afonso XIII de 1931. A ver o que nos di este. As eleccións celebradas o domingo revelame claramente que non teño hoxe o amor do meu povo. E quizáis esta a idea principal do, do texto. A miña conciencia dime que ese desvío non será definitivo, porque procurei sempre servir a España, posto o único afán no interese público ata nas máis críticas conxunturas. Eh, Un rei pode equivocarse, sen dúbida é rei eu algunha vez. Bueno, pois sí, sí que é roubo home. Son o rei de todos os españois e tamén un español. Acharía medios sobrados para manter as miñas rexas prerrogativas en eficaz loita contra quen as, contra quen as combaten. Fixa de aquí o que di, unha ameaza, bueno, unha ameaza velada de que el realmente podría, eh, podería manterse como rei se el quixera. Pero, Resultamente, quero apartarme de canto sexa lanzar a un compatriota contra outro en fratricida guerra civil. Non renuncio a ningún dos meus dereitos porque máis que meus son depósito acumulado da historia. Aquí vemos esa idea de que a España vincúlase directamente coa institución da monarquía é algo que aparecía nesa constitución interna que redactaba, que redactaba Cánovas. Vale? de cuxa custodia ha de pedirme algún día conta rigorosa. O que vemos aquí, a idea central é que realmente él non conta co apoio, veremos como él se dá conta de que non conta con ese apoio e por que toma a determinación de marcharse. Realmente sí que é certo que él contaba co apoio dunha parte do exército, pero a maior parte dos partidos políticos e tamén unha parte importante da sociedade española non, non, non prestaron o seu apoio á figura da monarquía. Este sería o documento que non perdemos de vista e pasaríamos, polo tanto, a comezar o noso análise. Ben, de onde partimos? Esta é sempre unha das preguntas que que sempre temos que que ter en conta. Bueno, pa, podemos partir do antecedente do antecedente eh em, case un dos máis inmediatos. Un dos acontecementos que temos que ter en conta, obviamente, é o fin da ditadura de Primo de Rivera. A ditadura de Primo de Rivera acaba no 1930 dun xeito pacífico, do mesmo xeito que se, que se iniciara, eh, ao darse conta de que non contaba co apoio político, nin co apoio social, nin tampouco co apoio do exército, no momento no que ele intentaba institucionalizar a súa ditadura. Tra lo fin da ditadura, iniciamos unha segunda etapa, coñecida como a Ditabranda, Ben, esta etapa, que durou moi pouco, aproximadamente ano e medio, dous anos, foi unha etapa na que se tratou de restablecer o réxime da restauración de 1876. Neste momento, o que fixo eh, o que fixo Afonso XIII foi nomear un presidente do goberno. Nomeou, neste caso, a Damaso Berenguer e posteriormente el nomearía a un segundo presidente do goberno eh, coñecido como eh, Juan Bautista Aznar vale, estes serían os dous presidentes que estiveron presentes na dita ambos militares No caso de Berenguer eh, foi obvio que había unha intención de retrasar o máximo posible unhas posibles eleccións, en parte porque eh, estaba claro que non ian ter eh, o apoio suficiente como para que as opcións monárquicas saíran adiante. Eh? Por iso que ao dilatar as intencións de recuperar parte do sistema de restauración eh, tivo lugar en 1930 o coñecido como a sublevación, a coñecida como a sublevación de Jaca, na que os republicanos trataron de de establecer a república pola vía da forza. Ao mesmo tempo que está a ter lugar isto, hai outro acontecemento que non podemos perder de vista que é o Pacto de San Sebastián. No Pacto de San Sebastián, que tivo lugar en 1930 na propia cidade de San Sebastián, diferentes representantes da, da, dos partidos republicanos, socialistas, tamén estaban incluídos nacionalistas e, e parte dos partidos monárquicos. Aquí levouse un acorde, chegouse a un acordo. Primeiro, eh, o fin da monarquía e o establecemento dunha república parlamentaria e, ademais, eh, do establecemento desta república parlamentaria, unha vez desaparecera eh, eh, fora o exilio Afonso XIII, se establecería un goberno provisional. Este foi o acordo que se chegou no Pacto de San Sebastián. Era visto que Damaso Berenguer ia tratar de eh, dilatar o máximo posible a convocatoria de eleccións, eh, cousa que finalmente levou a súa destitución por, eh, por Juan Bautista Aznar. Neste caso, Juan Bautista Aznar non tivo máis remedio que convocar eleccións. En principio, non se convocaron un, unhas eleccións xerais que era o previsible, senón que optaron por uns comicios municipais. como un medio para tantear cal eh, por onde respiraba o electorado o electorado eh eh español. Ben, leváronse a cabo estes comicios municipais, pero obviamente estes comicios municipais foron interpretados como un plebiscito, como un plebiscito entre as opcións republicanas e as opcións monárquicas. Os resultados, eh, a verdade é que eh, podense analizar dende dous puntos de vista. Se, recordades, en esas, eh, nesas, eh nesas eleccións, se, temos, se collemos como referencia os concelleiros totais, eh, un eh, 51% dos mesmos tiñan ou partían de opcións monárquicas fronte a un 49% das opcións republicanas. Sen embargo, se nos destes datos collemos somente os datos referentes ás capitais de provincias, é dicir, o mundo urbano, as opcións urbanas, vemos que un 39% dos concelleiros fronte a un 61% dos concelleiros republicanos eh, deron finalmente a derrota á monarquía. E, e e por iso que o 14 de abril de 1931, dous días despois dos comicios municipais, levous a cabo a proclamación da Segunda República. E aquí onde nos podemos incluir, non, nestes nestes datos onde podemos incluir o documento número 1. Porque precisamente neste documento onde Afonso XIII recoñece a súa derrota. Non teño hoxe o amor do meu povo. Ben, aquí quero, quero recordar unha cousa. Moitos de vos o que facedes é eh, coller directamente algunhas frases enteiras e as poñedes no vos comentario Ollo con isto, non podedes coller isto A selección celebrada o so domingo revelanme claramente que non teño oxe o amor do meu povo Bueno, podedes coller se queredes non teño hoxe o amor do meu povo E despois explicar o demais Ou nin sequera tedes por que coller isto Simplemente explicades o que aquí se recolle Un documento no que el acepta que perde Eh, El di que quere evitar eh, unha guerra civil, realmente el non contaba co suficiente apoio, pero en calquera caso el non renuncia a ningún dos seus dereitos. E por iso que el despois mantivo unha posición eh, contraria á república dende o exilio. Eh, unha vez temos en conta isto, xa pasamos á segunda parte do noso comentario. O noso segundo documento, como vemos, O que nos amosa son os principais resultados das eleccións do 28 de xullo de 1970, eh, perdón, 31. Por lo tanto, isto o que son son eleccións ás cortes constituintes. Onde aquí vemos os resultados dos principais partidos, ¿no? dos que obtiveron mellores resultados. Eh, antes de comentar esta parte, nos No, no, no noso análise temos que partir do precedente e efectivamente o que temos que ter en conta é quen convoca estas cortes constituintes unha vez desaparece eh, o sistema da restauración desaparece eh, a figura de Afonso XIII o que se establece é un goberno provisional Ben, Este goberno eh, provisional, se lembrades, estaba liderado por eh Niceto Alcalá-Zamora. Un dos persoeiros máis destacables eh máis destacados da da Segunda República. Ben, este goberno provisional tomou diferentes medidas. Entre estas medidas, por exemplo, está a eh amnistía xeral para todos aqueles presos políticos da época da eh, da época da ditadura, da ditadura de Primo de Rivera establecese eh, determinados dereitos e determinadas liberdades e tamén se, se dá saída ao problema catalán co restablecemento da Generalitat Ben, eh, Tamén hai se tomaron outras medidas, como o decreto de labra forzosa, dotación de escolas semestres, así como a republicanización do exército, que o que nos veñen un pouco a indicar son as futuras reformas eh, que se levarán a cabo ao longo da Segunda República. Eh, Ben, é certo que nos temos que falar do goberno provisional, pero non nos temos que centrar necesariamente nisto. Se, por exemplo, un dos documentos fora a declaración de, eh, de Francesc Masiá sobre a, a proclamación da, da, do Estado catalán dentro da República Federal Española, pois teria sentido profundizar máis nisto. Pero, como neste caso, realmente o que temos son os resultados positivos das eleccións para as Cortes Constituintes non necesariamente nos temos que centrar demasiado na en todas estas reformas, si no alas, pero non centrarse. Un dos, unha das medidas que tomou precisamente a convocatoria, bueno, perdón, o, o o goberno provisional foi a convocatoria de eleccións. Convocatoria de eleccións para Cortes Constituintes. eh Cortes constitu Constituintes cuxo único eh o obxectivo, o principal objetivo, era a elaboración dunha eh dunha constitución. Neste momento nos se se va a se va a, reali se a realizar unha convocatoria de eleccións para Cortes Constituintes o que veremos é todo un abanico de forzas políticas. Estas forzas políticas que é o noso segundo punto que temos que comentar, as, as forzas políticas presentan unha situación moi diversa e moi heteroxénea e que responden a, a unha situación clave que, se, que conecte directamente de feito co contexto no que nos atopamos. Vemos unha, eh, eh un abanico político moi heteroxéneo con forzas políticas que sienten filia frente a otro, otras que sienten fobia frente a república. ¿Vale? partidos políticos que apoian o republicanismo, que apoian, ás eh, eh, veces, o republicanismo, tamén, unha, sobre todo, unha democratización do sistema fronte a aqueles que están en contra da república, monárquicos, ou aqueles que están en contra dunha democratización do sistema falanxe ou, por exemplo, a CEDA. A partir de aquí nos podemos falar das diferentes forzas políticas que, eh, que están presentes neste momento. Por un lado están as dereitas, e cando falamos de dereitas falamos dese grupo que acabamos de mencionar que é contrario á república e contrario á democratización do sistema, de acordo? Eh esas dereitas, se recordades cando vimos a teoría nas convocat na convocatoria de eleccións que tivo lugar en 1931, estaban desunidas, había unha falta de organización ante a esta situación eh nova. De calquera xeito nos podemos mencionar a existencia de eh por un lado, dun gran partido, dun gran partido no sentido de que tivo unha gran representatividade ao longo da República, non nestas, eh, non nestas eleccións, pero sin sí nas, nas seguintes, que é a ceda de Gil Robles. A CEDA, coñecida como a Confederación Española de Dereitas Autónomas, é un partido que o que defendía fundamentalmente é a volta a unha sociedade católica onde primara a orde e, sobre todo, eh, os principios da igrexa. Eh, é, polo tanto, ultraconservadora. Eh non eh, loitou directamente en contra da República, de feito a súa estrategia foi participar nas principais institucións, ir ás eleccións e dende dentro, dende o goberno, tratar de eliminar todos aqueles principios que estaban recollidos na Constitución e que eran contrarios a aos principios católicos que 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 se defendía dende o partido. Por outro lado, temos aqueles partidos que presentaban un perfil máis autoritario. Aquí temos, por un lado, os, monar os monárquicos con renovación española. De Calvo Sotelo. E por outro lado, temos partidos eh, filofascistas ou fascistas. Por un lado, estaría a Falange. e por outro lado estarían as xons xuntas de, ofensivo, de ofensiva nacional sindicalista que no futuro dará lugar a FED das, das xons termo de, de vocabulario, por certo e que estará liderado por eh, José Antonio Primo de Rivera fillo de Miguel de Primo de Rivera Aquí teríamos as dereitas, vale? Xuntas ás dereitas, nos temos que eh, falar de outros grandes grupos. Os podemos dividir en esquerdas. E dentro das esquerdas temos ao partido eh, mayoritario nestas eleccións que o PSOE eh, liderado, seguimos o documento, por Julián Besteiro. Bueno, fixade primeiro no, no, Imos fixarnos un segundo no documento Temos diferentes partidos aquí Desaparecería esta dereita que acabamos de mencionar No, no noso documento Sen embargo, a temos que mencionar e eh, Ten unha relación directa co documento En tanto en canto, no documento non vemos ningún destes partidos Porque nestes momentos non estaban organizados Si o estarán posteriormente Nesta situación o que eh, vemos eh, Neste resultado Se si un triunfo dos partidos de esquerda Por exemplo, aquí temos partido de esquerda no caso do Partido Socialista, eh, Partido Radical Socialista e un partido tamén de esquerda. É unha excesión, excisión da acción republicana. Eh, e eh, a acción republicana máis radical. Despois temos partidos pura, eh, propiamente republicanos, como o Partido Republicano Radical de Alejandro Lerroux, temos tamén acción republicana de Manuel Azaña, e despois temos tamén republicano a dereita eh, liberal republicana de Niceto Alcalá Zamora. E por último temos aquí un partido nacionalista Esquerra Republicana de Cataluña. Ben, podemos, eh, aquí o que temos que mencionar son aspectos eh, xerais e comentar tamén un pouco por riba cales foron as eh, a súa situación e eh, o seu éxito ou resultados nas eleccións do 28 de xuño de 1931. No caso do Partido Socialista, Vemos que obtivo un total de 115 escanos, e dicir, foi a forza eh, vencedora. Simplemente como apunte, aquí aparece Julián Besteiro. Julián Besteiro foi o líder do PSOE en este momento unha vez desaparece Pablo Iglesias. O que pasa é que non ocupou un lugar tan importante nos gobernos da República. Eh, así como foi Indalecio Prieto eh, que xestionou eh, diferentes carteras, foi ministro en diferentes momentos da República. Julián Besteiro foi presidente das Cortes. Despois, entre os partidos da esquerda, podemos mencionar tamén, en este caso, o Partido eh, eh, Radical Socialista, outros partidos que coñecemos pero aquí non están presente que, non, que non está presente por exemplo, poderíamos mencionar o Partido Comunista Español liderado por eh, Dolores Ibarruri eh, Ademais destes partidos da esquerda dentro da esquerda hai outro movimento que obviamente non ia estar representado en ningún partido porque se lembrades son ácratas e refírome ao anarquismo Dentro do anarquismo, poderíamos mencionar que existen diferentes organizacións que, pese a non estar presentes no panorama político, si tiñan eh, unha gran representatividade no oído social. Referímonos, sobre todo, a CNT e a recén creada, creouse na ditadura de Primo de Rivera, a eh, Federación Anarquista eh, Ibérica, con posicións máis extremistas respecto da CNT. Logo das esquerdas podremos mencionar aqueles partidos republicanos. Ben, eh, os partidos republicanos eh, teñen en común esa defensa da, da república e eh, tamén defensa dos principios democráticos. E aquí podemos atopar tanto partidos que, se, que están eh, máis cara á dereita, como por exemplo temos aquí a dereita liberal republicana, cun total de 25 partidos, eh escanos de onde sae Niceto Alcalá-Zamora, presidente da República. Eh outra formación republicana é o Partido Republicano Radical de Lerroux. Neste caso obtivo 90 deputados. Eh a característica principal eh do Partido Radical é que é republicano anticlerical e ademais centralista, están contra dos regionalismos e por outro en contra dun, eh, dunha organización territorial descentralizada e despois temos por aquí acción republicana vale de Azaña, tamén moi moi relevante, a figura de Manuel Azaña foi presidente do goberno en gran parte da bueno, neste, neste, neste período reformista vale, con 26 escanos acción republicana eh de esquerdas, pero moderado. E despois por último temos os nacionalismos, nacionalistas. No caso dos nacionalistas podemos establecer unha división entre dereitas se queredes, bueno, se pode organizar de outro xeito, eh? E esquerdas. No caso das dereitas temos a Liga descendente desa Liga Regionalista de Cataluña, e despois temos PNV. Estes partidos teñen eh, algúns eh, principios moi próximos a algúns aspectos da CEDA incluso, eh, xa que sí que é certo que defendían a tradición, e ao defender a tradición non solamente defenden a recuperación das institucións tradicionais dos seus territorios, senón que defenden tamén unha organización social tradicional. E despois, por outro lado, temos os partidos nacionalistas de esquerdas, onde estaría Esquerra Republicana de Cataluña, tivo 26 deputados, e despois, tamén aquí, se lembrades, podemos mencionar o Partido Galeguista. Por lo menos, mencionalo. Vale. E así teríamos máis ou menos comentado todo eh, o relacionado co documento dous e ao mesmo tempo analizando as diferentes forzas políticas que atopamos neste período Agora pasaríamos a ter en conta o último documento. Ben, a ver que nos di o último documento. O último documento, se, recordades, é un fragmento da Constitución de 1931. Ben, artigo 1 España é unha república democrática de traballadores de toda clase Isto é algo que de feito mencionábamos no, na teoría Que se organiza en régime de liberdade e de justiza Dentro do mesmo artigo número 1 Os poderes de todos os seus órganos emanan do povo Se emanan do povo, polo tanto, temos aquí a idea da soberanía popular A república constitúe un estado integral Descentralización compatible coa autonomía dos municipios e as rexións. Descentralización territorial. E artigo número 2. Todos os españoles son iguais ante a lei. E despois o último artigo. O Estado español non ten religión oficial. Aquí onde vemos o laicismo. Ben. Eh, é un documento bastante, sin sí, se lo podería ser un poquinho máis complexo e incorporar eh, ideas asociadas, por exemplo, á economía social ou, por exemplo, tamén podería incorporar algún tema relacionado co, co dereito á educación, pero quedase un pouco naqueles aspectos, a verdade, que máis simples da, da Constitución. Eh, permítenos abordar a diferentes aspectos e, ademais, profundizar noutros que aquí non están, non están recollidos. Ben, imos por partes, entón. Recordade que isto correspondería co último punto e ademais temos aquí o terceiro documento. Ben. Eh, a hora de eh, analizar eh, a Constitución, non? Eh, partimos un pouco do que estábamos a comentar antes da convocatoria das eleccións para as Cortes Constituintes. Non? Entón, esta idea podemos ligar directamente con, eh, con esta convocatoria. en Constitución de 1931 último aspecto que temos que tocar eh, podemos partir un pouco daqueles principios que integraban a Constitución de 1931 para partir un pouco do xeral para ir despois a, a, ao concreto se lembrades, había tres principios por un lado era a democracia o regionalismo eh, o laicismo e a economía social. Se queredes, a medida que se pode ir comentando estes principios, algúns se poden ligar directamente xa co, xa co documento, por exemplo, democracia, coa idea de, do establecemento dunha república democrática de traballadores de toda a clase, regionalismo co da descentralización ou laicismo, laicismo, por exemplo, co artigo 3. Ben, un dos aspectos eh, fundamentais que atopamos na Constitución de 1931 é precisamente ese artigo número 1 a idea na que, eh, ses, da, que podemos extraer da, dunha república democrática de traballadores de toda clase. Ben, eh, esta idea eh, Ademais de facer referencia a, ao feito de que estamos ante un réxime democrático, tamén vemos aquí esta idea de traballadores de toda a clase incorporando todos aqueles principios que foron defendidos tanto polos partidos de esquerda como tamén polo movimento obreiro. A partir de aquí podemos ir desmenuzando un pouquiño a pouco todas aqueles aspectos principais que eh, se recollen nesta, nesta Constitución. Por exemplo, o primeiro, é, de feito, un dos primeiros elementos que sempre eh, recoñecemos a hora de falar dunha Constitución e como é a soberanía. Neste caso estamos plenamente ante unha soberanía popular que, ademais, aparece recollido neste artigo número 1 e, e queda todavía máis claro a hora de entender ou de mencionar como é o sufraxo. Temos un sufraxo plenamente universal. Por primeira vez incorpórase tanto o voto eh, masculino como o voto feminino. Ben, unha vez temos claro ou facemos referencia a esta soberanía eh, popular, podemos eh, mencionar, aínda que non se recolla no, no texto, algúns aspectos eh, relacionados co funcionamento político eh, de, de tal xeito que non estemos un presidente da República, que en, en Cocal se establece un, unha situación de doble confianza non? entre o presidente da república e as cortes, de tal xeito que se asegura unha marcada división dos poderes. O presidente da república, eh, como a xefe do Estado, carece en algúns eh, puntos de... Eh, de iniciativa executiva de tal, eh, de tal seito que realmente o que exerce ese poder executivo é o goberno e o goberno que é nomeado por este presidente da república para seu nomeamento precisa o apoio das cortes Ben, este é algo similar ao que víamos na, eh, na Constitución, eh, no proxecto de Constitución Federal de 1863 Ben, ademais de, deste elemento que podemos eh, mencionar tamén é a declaración de dereitos. Na declaración de dereitos, aquí, por exemplo, aparece recollido o artigo 2. O artigo 2 que fai referencia a esta igualdade ante a lei. Nos aquí podemos recoller outros artigos, como por exemplo de reunión, ou de asociación, ou de opinión, ou sobre todo, por exemplo, un dereito novo que aparece neste momento, e o dereito eh á educación. Bueno, agora eh unha vez eh temos analizado estos aspectos podemos pasar ao seguinte. Xa máis ou menos temos eh fixemos referencia a soberanía popular, eh fixemos referencia tamén ao sistema democrático, tamén eh, fixemos referencia ao artigo 2, quedanos un par de aspectos que podemos mencionar. En primeiro lugar, por exemplo, sería a organización territorial. De feito, neste artigo 1 un... recoñécese un estado integral. Neste estado integral o que se daba era a saída a todas as aspiracións, os as diferentes diferentes eh rexións e eh, dos diferentes partidos nacionalistas, particularmente sobre todo estaba a dar saída a esa eh, declaración de estado catalán dentro do estado federal eh español de Fran de Francesc eh, de Francesc é eh, mm, un estado integral, polo tanto é un estado autonómico. Un estado autonómico que queda a medio camino entre o que se coñece como un estado federal e un estado centralista. E despois, por último, o que podemos facer referencia é ao artigo 3, onde se establece unha completa separación entre estado e igrexa. Non hai ningunha eh, religión oficial e polo tanto un estado a confesional. De feito profundizouse tanto neste anticlericalismo e eh, en esta idea dun estado laico eh, que eh, eh, houbo algunhas eh, ordes religiosas que se posicionaron en contra da república e, de feito, algunhas foron proibidas. Ben, eh, de aí esa reacción, por exemplo, da ceda a posteriori. Hai outros aspectos que nos poderíamos mencionar e non aparecen recollidos aquí no documento número 3 e particularmente todo o referido a esa economía social, a esa idea de establecer unha economía mixta que o que busca é crear un estado que é un actor tamén dentro da economía, e xestiona a economía eh tratando de limitar os principios, algúns dos principios que defendían o que defende o liberalismo económico ou dito doutro xeito o capitalismo dúas ideas que podemos ver nesta economía eh, mixta. Por un lado, é que eh, sí que se recoñece a propiedade privada, pero a propiedade privada deixará de selo sempre e eh, cando Eh, eh, a, eh, po, debido ao interese da, da nación ou interese do Estado algunhas propiedades poderían ser incautadas isto fai referencia sobre todo eh, e eh, alude a esas terras eh moitas das cales, terras, sobre todo os latifundios que se topan no sur eh de España non están a ser eh, cultivados ao 100%. E despois, por outro lado, eh fai referencia a esa nacionalización de eh sectores que pola eh, polo seu peso estratégico ou pola súa importancia estratégica deberían de ser sectores controlados polo estado. Tampouco é un punto novo este. Este é un punto que aparecía recollido tamén dentro da... De algúns das, algúnas das iniciativas que se levaron en tempos da ditadura de Primo de Rivera onde o Estado foi eh, fortemente intervencionista no funcionamento da economía. E ata aquí temos máis ou menos o comentario. Pasaríamos agora a analizar a conclusión. para eh, abordar a conclusión sempre que é un punto sempre onde os quedades un pouco frouxos porque ou ben por tempo ou ben porque non sabedes un pouco como chegar a, a unha conclusión xeral para abordar todo despois de abordar todo o comentario Ben, sempre podemos eh, facer eh, ou empregar dúas eh, vías ou tocar dous puntos á hora de, de facer a conclusión Por un lado, eh, podemos presentar unha breve un breve unha breve síntese documenta documentado neste caso pois facer un pouco eh, eh, reflexión ou eh, retomar todo o relativo a, ao inicio da república a partir das eleccións municipais de abril de 1931 como o rei eh, decide abdicar esae en contra da súa vontade Despois créase un goberno provisional que convoca eleccións a cortes constituintes, onde tamén se puxo de, de relevo todo toda esa división ideolóxica representada en diferentes partidos de dereita, de esquerda, republicanos e tamén partidos nacionalistas. Estes partidos chegaron ás eleccións de xuño de 1931 cunha victoria de de partidos de esquerda e republicanos que se dedicaron a realizar a redactar unha constitución, a Constitución Republicana de 1931 que responde a esa necesidade, a esa demanda dunha democratización do sistema. Unha vez eh analizamos e eh, facemos referencia a esta breve, breve síntese, o que podemos aquí é eh, facer un análise crítico da situación e isto pode levarnos tamén a presentar unha certa perspectiva de futuro. E aquí podemos plantexar diferentes preguntas. Unha das preguntas que podemos plantexar é terá este sistema, eh, será este, este sistema viable en este contexto de inestabilidade? Eh, estas reformas levaránse a cabo, non se levarán a cabo? eh, como será como poderá ser a vida eh, política da, da república será unha vida estable será inestable non podemos plantexar toda unha serie de preguntas toda unha serie de reflexións Eh, que polo de agora, eh, como non o vimos, quedarán abertas, pero unha vez vexamos como foi evolucionando toda a, a República ata 1936 e como acabou con esa guerra civil, poderemos enriquecer un pouquiño máis esta conclusión. E ata aquí estaría todo.